A Federación Galega de Asociacións Universitarias Sénior organizou a xornada Aprendizaxe ao longo da vida, un reto para o século XXI, que se está a desenvolver na Facultade de Humanidades do campus de Lugo. Na apertura das sesións, o deputado de Formación, Ensino e Economía do Coñecemento felicitou a organización, o Campus Terra, os poñentes e o alumnado pola súa iniciativa ao tempo que puxo en valor o compromiso da Deputación coas persoas maiores, coas políticas de benestar, de atención e de envellecemento activo. O feito de poder reflexionar nas aulas universitarias sobre as necesidades dun alumnado que entra nunha fase diferente da súa vida permite acadar conclusións que axudan ao conxunto da sociedade, tamén os responsables públicos, para seguir mellorando no deseño de políticas sociais pegadas ás demandas reais da poboación, segundo afirmou Miguel Fernández. O envellecemento saudable é unha das cuestións que están a ser obxecto de análise nas mesas de debate e relatorios desta terceira xornada universitaria sénior.